Boas noites. A Garda Civil asegura que o exministro José Luís Ábalos gastou máis de 95.000 euros en efectivo sen declarar. Así consta nun informe da UCO sobre a situación patrimonial do exsecretario de Organización do PSOE. Os investigadores tamén recollen conversas entre o seu exasesor Koldo García e a súa muller sobre supostos pagos en efectivo en sobres co logotipo do PSOE. No informe de case 300 páxinas, a UCO relata que polas mans de Ábalos pasaron 95.000 euros que nunca declarou a Facenda e que dedicou a gastos persoais e pagos a parentes e amigas. A maior parte destes ingresos en metálico coinciden coa súa etapa como ministro de Transportes. A UCO sostén que os ingresos non coinciden coas informacións facilitadas polo partido. Poño un exemplo, segundo o PSOE, en xuño de 2019 entregaron a Ábalos algo máis de 300 euros en efectivo, pero segundo a cifra manuscrita nese sobre, contiña 500 euros máis. O informe refírese ao exasesor de Ábalos, Koldo García, e a súa exmuller como os custodios e xestores dos gastos do exministro. Din que unha proba do intento de disimular os ingresos é a linguaxe empregada nas súas conversas. Chistorras, soles ou leitugas sería a súa maneira de referirse aos billetes de 500, 200 e 100 euros. Cando Ábalos lle pedía cartos a Koldo, din os axentes, sempre se refería a eles como folios. O informe tamén reflicte unha conversa en que a muller de Koldo lle confirma ao exasesor que vai ir á sede socialista de Ferraz recoller un sobre. Koldo pídelle que llo leve a Ábalos. O Goberno non opina. Total transparencia, que se llegue a las últimas consecuencias y dejar actuar a la justicia. O PP volve pedir eleccións e o seu líder augura que Sánchez acabará mal. Desde as súas redes sociais, Ábalos asegura que todos os seus ingresos están xustificados e acusa a UCO de precipitarse nas súas conclusións.